obxectivos de ser a xente nova, moita muller, moita LGTBIQ+, que é o que nos encanta tamén. Empeza un pouco a raíz de a previa. Dentro, cabeceira! No, igual Cristela, que tamén está na contorna digital, o mellor encaixalle. Que vos parece se vos digo que Vikingos, a puta mellor serie, podería ter sido unha serie galega? Brava, para quen non a coñeza, é unha nova produtora emerxente, liderada por Cristela Torres e por Bea Villar. Aposta especialmente polos novos formatos para a mocidade, por unha mirada máis feminista, máis comprometida, non? Boas, Alexa e vosso aparato. Benvidos a Raíñame. Nuestro cometido era representar y pasarlo. Atoparse un nome drag. Xa. Dragberna? O lugar na Igrexa de Universidade, en Santiago de Compostela, o acto de presentación da segunda temporada de Pringadas. Tía, sempre é super bruta conmigo.